Verás lareiras de leña, xa veremos. O que si está pasando agora mesmo, xa que falamos da luz, saben vostedes que se faga dun apagón, hai quen di a nivel mundial, hai quen di a nivel europeo. Bueno, pois en relación con isto, empezan a esgotarse lanternas, cociñas de gas, mesmo pilas nalgúns establecementos. Pedro, é así, non? Ou polo menos é o que che contan aí. Moi bons días. Loli, o que se chama o blackout, o que na tele dicimos irse a negro, que Loli, pois xa sabemos, o máis terrible que poda acontecer. Xa hai varios países que le van facendo pois acopio, acomoreando diferentes produtos, alimentos, no caso de que se produza ese gran apagamento. Que é isto? Pois quedar sin suministro eléctrico. Xa ten acontecido en algunha ocasión en Alemanha, por exemplo, pois a causa principalmente pois de cuestións meteorolóxicas, pero agora estamos falando de falta de suministro eléctrico, unha hipótese que se baralla, mesmo Austria din que se vai a producir en menos de 5 anos, pois hai moita demanda. Si isto se producira, eu creo que mellor é sempre como cantaba Sinistro Total, manter a calma, pero aquí, por exemplo, nesta ferraxería do barrio vigués de Casa Blanca, pois están vendendo moitísimas cociñas de camping gas. Normalmente terían que ter aquí 25, teñen 3. Estamos con Miguel Berbés, apelido tan vigués. Moi bons días. Hola, moi bons días. Bueno, creo que tiñas unha chea de cociñas, non? De camping gas, que pediches máis. Nada, pedín máis e o problema é que hai unha rotura de stock nacional tanto de cociñas como nestes momentos que ensinei o teu compañeiro de butano. Estamos esperando a previsión. O importante é ter a cociña na casa polo que pode pasar en un futuro, enténdese. Pero que vai pasar? Que pensa a xente? Xa estivemos falando coa xente antes un pouquiño que veñen aquí demandando. Por que veñen demandando cociñas gas? Porque de momento É moi sinxelo. Todos temos inhibitor cerámica na casa, todos eléctrico, non hai cociña de ferro como antigamente, que se bota en falta. Isto é unha necesidade e telo na casa non estorba. Non ocupa espacio, non require mantenimento, consume moi poquinho e é moi barato. Ante cualquier corte de enerxía, o bo que temos é que podemos facer un cocido como quentar un café. Bueno, o cocido viría ben agora que xamos está casi no inverno. Cantas pediches, por exemplo? No que vai de ano, desde xaneiro, estamos falando unhas 600 unidades, que non son poucas. En estes momentos estou falando con diferentes proveedores para ver si puedo abastecer a nosa cidade, porque hasta a fecha quedan, pois, bueno... Loli, falabas antes de dúas unidades, que de Loli falabas antes, non, de estar aí na a luz do candil, como diría Fole, non, con esa lareira. Tamén, que pasaría se quedamos sin luz? Pois teríamos o recurso do chisqueiro, dos mistos, por suposto das lanternas. Estás vendendo máis? Estamos vendendo máis, non vamos ter rotura de stock polo aspecto de que fomos previsores polo que pode pasar de cara ao outono e inverno. Por exemplo, cantas lanternas estás vendendo máis do habitual para facernos unha idea? Hoxe foron 32 unidades, en total, entre todas. Hoxe. Mañán, quen dirá? Non é moi habitual, non? No, o normal é vender unha media de 5 ou 6 unidades ao día. Que ventaja temos? Que isto é a pilas. Non se pode usar a batería, porque se non temos onde cargar a batería, non vale. Estes de momento de abondo tamén, por se acaso. Efectivamente, son de primeira marca, por suposto, porque non se estropean, e temos de abondo e xa temos un suministro para non ter esa rotura. Por isto, igual co gas. Podemos traer linternas, se non temos as pilas, non temos nada. Somos previsores de máis ou que acontece? Hai que adiantarse o que poida pasar. Como isto non é perecedero e vale para un montón de cousas, mesmo xoguetes dos pequenos, que creo que estamos aí, que parece diciembre xa, cos regalos, hai que ter xoguetes e ter produtos de primeira necesidade como son estas linternas de última generación. Non é todo un pouco exagerado? A ver, exagerado hasta certo punto, porque son artículos que non estorban na casa e dices, bueno, por si acaso, imaginemos que eu estou facendo un traballo no piso de abaixo, ti quedas sin luz por culpa miña. Quitando o apagón, ter recursos. Ben, graciñas por atendernos durante esta mañá aquí nesta ferraxería na cidade olívica de Vigo. Como vemos, pois a xente está mercando pois todas estas cociñas, as típicas de camping gas e tamén pois lanternas ou moitas pilas, polo que poda pasar. Grazas, Pedro. Eu digo unha cousa.